O Clube de Emprendemento é un espacio informal de encontro entre persoas emprendedoras, tanto que inician como que queren consolidar os seus proxectos na comarca. O meu proxecto chamase Abundantia e o que fago é acompañar as persoas que queren mellorar a súa economía familiar e ou de emprendemento. Son fotógrafo de arquitectura, interiorismo e paisaxismo. Busco imaxes que expliquen, que conten e que poñan en valor o territorio. O meu emprendemento é Zapireza Estudio, é un laboratorio de papelería sostible. Utilizo papéis sostibles feitos a partir de uva, de millo, de erva e despois inspirome na natureza galega, todo o que nos rodea. Mi proyecto es You, un lugar de encuentro, es una cafetería, pero más que una cafetería es un centro cultural. Queremos desde aquí impulsar un poco otros proyectos. A rede nace da necesidade de aportar ese nexo de unión entre os proxectos de emprendemento e as persoas emprendedoras da comarca. Empezamos a xerar reunións mensuais e a día de hoxe somos 25. O que me aporta a mí o clube, resumindo nunha palabra, sería persoas. Persoas que falan o mesmo idioma que min, que pensan o mesmo que min, porque cando emprendemos solos tes moitas cousas na cabeza, non sabes con quen falar, e no clube encontras esas persoas. Para min é moi gratificante, porque ademais de compartir experiencias, ideas, pois sintes que non estás soa nesta aventura que é emprender. Pois coñecín o Clube de Emprendemento e Acción contra a Fame a través de outra iniciativa na que coincidín con Ana Adán, relacionado co desenvolvemento rural. Somos unha comunidade diversa e moi comprometida co autoemprego. Formar parte del club a mí me ha aportado la oportunidad de conocer otros emprendedores, conocer otras personas y también a través de ellos, invitándonos a ellos. Siento que hay una retroalimentación en lo que ha sido impulsar crear la comunidad. Outro dos beneficios que obteñen é a formación especializada e a demanda en función das súas necesidades reais. Para o futuro que me gustaría é máis do que xa temos, máis actividades, máis xuntanzas. Eu creo que o que máis me gusta son as xuntanzas. Aunque teñamos algunha actividade, pois ao final falar cos teus compañeiros dos teus éxitos e das túas inquietudes, pois ao final é un día diferente e dache pois un día de aire fresco. Pois para o futuro do Clube de Emprendemento que me gustaría sería seguir coñecéndonos, seguir xuntándonos e que siga medrando todavía máis esta rede de apoio. Pois gustaríame que no futuro o grupo seguise medrando, evolucionando e que nos siga servindo de lugar de encontro para avanzar xuntos e xuntas nos nosos proxectos. Quisiera que siguiera creciendo, que nos multipliquemos.